íbamos a facer unha solicitude ao Concello, presentaremos un escrito polo tema da Estrada de San Vicente, porque, bueno, somos bastante críticos ca actuación do Concello como institución ao largo de todos estes anos. A deixacede da Diputación respecto á Estrada 807 da Estrada de San Vicente é unha verdadeira vergoña para todos os veciños de Vilamartín. É unha vergoña que unha parroquia, un pouco de Vilamartín, non teña acceso, un acceso digno, que se lle siga cobrando íntegramente o imposto de circulación. Entón nos vamos por aí xentar, pois, para que se traten unha moción no Concello, que se vote en pleno a posible autorización a seguir ca actividade de extracción de Louceira por parte de Cabima, que se vote en Concello, que non sexa un decreto da Alcaldía que non leve adiante, e, sobre todo, que se busque primeiro a solución os veciños de San Vicente e despois se autorice, se traballe a nivel empresarial. É dicir, nos consideramos que o esencial é que os veciños de San Vicente teñan unha estrada e despois se autorice a seguir excavando. É claro, se queredes, temos un dossier aquí de prensa dos últimos 20 anos, posiblemente, onde se ve que claramente que se esteve vindo abaixo a estrada ben debido á extracción do fondo da cunca, o pé do río Leira, e é aí a xénese do problema. É dicir, a carretera se ven abaixo dende o momento que se empeza a furgar debaixo dela. Entón, nos consideramos que é bo que haxa un posto de traballo en Vilamartín, que é bo que haxa unha industria máis, pero é esencial, esencial, esencial que os veciños dispoñan dun servicio de acceso aos seus pobos. Non está reñido crear postos de traballo con dar un servicio aos veciños. E, en este caso, parece que o Concello sí que está pulando máis polo tema empresarial que polo tema dos veciños. E consideramos que, é dicir, quen ponga a un gobernante no seu posto debe de ser os povos, e entón o gobernante debe de responder ás demandas e ás necesidades dos povos. Por iso, queremos eso, solicitar ao Concello que lle reduza o imposto de circulación aos veciños de San Vicente por non ter un acceso axeitado, e a todas as povos de Vilamartín, a veciños que teñan a súa estrada en malcos condicións. Decir, non é lógico que a unha persona lle cobren impostos cando non disfruta dun servicio. Despois, a partir deso, tamén o que estamos demandando é que se lle busque primeiro solución á estrada e despois se lle busque solución á empresa. E incluso se lle pode vincular a solución á empresa a reparar, a buscar un adecentamento ou a buscar unha entrada alternativa ao pobo de San Vicente sin que teñan que perder o acceso ao seu pobo, nada máis. Bueno, como acabades de ver, acabamos de entregar unha remesa de libros que nos cedeu a Diputación de Ourense, que solicitamos a título persoal, xente aquí da lista, pero non se solicitou a nivel de bloque, sino a nivel persoal. Nos entregaron desta remesa, creo que en 60 libros aproximadamente. E, bueno, con isto queremos apoiar a iniciativa que levou a cabo a nova corporación de crear unha biblioteca municipal. Creemos que era moi necesario. É unha iniciativa que presentou xa o bloque habrá 2 anos. E con este acto queremos apoiar. E queremos remarcar que ten que ser unha biblioteca pública e totalmente gratuita. Non se debe, creemos, que non se debe pedir nada aos veciños, e que sabemos que as condicións económicas do Concello son difíciles, pero que hai formas, moitas formas de conseguir dotación, e este é un exemplo. Nos, a nivel persoal, non a nivel de partido, somos capaces de conseguir 60 libros dunha diputación, 70 noutra diputación, e creemos que o Concello, se se move un poquinho, é capaz de ter unha biblioteca bastante completa, cun bo catálogo de libros, e que pode ser gratuita e estar ao servicio de todos os veciños.